O Partido Popular da provincia de Pontevedra rexeita por completo os orzamentos da Deputación pro vindeiro ano. Os populares cualifican os orzamentos presentados polo equipo de Carmela Silva como nefastos e contrarios aos intereses dos concellos. Comprobamos que volven a ser uns orzamentos anticoncellos e sen os concellos. Un documento que ven a encarar especialmente unha falta de compromiso claro coa provincia de Pontevedra. Un ano máis non están á altura. Son uns orzamentos nefastos para a provincia. O Partido Popular denuncia que, a pesar de que os orzamentos aumentasen en 11 millóns de euros, o apoio aos concellos e as asociacións apenas incrementaron, situación que non sucede cos gastos propios da Deputación, que, segundo indican, aumentaron o dobre que o apoio aos concellos. Subimos o plan concellos 1 millón de euros e destinamos á propaganda e ao fotocol 2 millóns de euros. O goberno da propaganda. Non é admisible que todo o que a Diputación gasta en si mesma supere en todos os capítulos o porcentaxe de incremento medio do orzamento. E polo contrario, todo o que se transfire aos concellos da provincia sexa inferior a ese incremento. Tras estas críticas, dende o Partido Popular anuncian que presentarán unha emenda á totalidade dos orzamentos, baseada en 3 puntos. O primeiro deles, o aumento de axudas aos concellos. Propoñemos unha subida sustancial das transferencias aos concellos, a través do Plan Concellos. Si van a contar con 11 millóns máis de euros, o que non é asumible é que só 1 millón se destine a todos os concellos. O segundo punto é a recuperación da Caixa de Anticipos. Que era unha línea extraordinaria de crédito sin xuros destinada aos concellos da provincia para atender necesidades extraordinarias de gasto e compromisos de gasto que non tiñan reservas de crédito nos orzamentos municipais. E o terceiro é unha convocatoria ordinaria para axudar as comunidades de auga do rural da provincia. A Diputación non pode mirar para outro lado na época de seca máis grave dos últimos decenios. Os populares consideran que o goberno da Deputación ten un nulo coñecemento da realidade da provincia. Coa súa proposta, buscan elaborar uns orzamentos que sexan municipalistas e garantan os servizos básicos das vilas.